o parco das termas de Trajano. E por aquí vamos para Domus Aurea e de frente xa temos o Coliseo. Viale Domus Aurea. E co GPS leva por abaixo pola carretera. Hai que deixarse de GPS en mi alrededor. Isto foi do Trajano. E aí temos o Coliseo. De Vespasiano, inaugurado por Tito e renovado por Domiciano. No. Non se cura, pero desde logo iniciado por Vespasiano, que inaugurou a dinastía Flavia. Era un general. Vamos a hacer unha foto. E rodealo.